Johnny, é que tes o Johnny dir. En Dios, como ara este é que ara, rapá. Mira pa aí, como voltea. Depois din os pataqueiros que hai que botar herbicida, que senón os tractores de 200 cabalos non lle pode cos terrós. E tes, motor de moto de 50, do ano 74 dun Arriejo, caixa de cambios dun Renault 4, 12 marchas en total, 3 do motor, máis 4 da caixa, 12, 2 para atrás, un arado aí das vacas dantes, Dios, motor de Lancia, motor, quero dicir, hostia, volante, mira que sistema ten para subir a baixar o arado, con manillar dunha bicicleta, e isto ara que se escaralla, mira, o Johnny Deere, isto non polo carallo iba a coller o sacho para darlle este, mira que me encende, mira. Oi, está aquí o contacto apagado. Ahora, vamos aquí gas. Metemos de segunda corta, una das cortas, vamos. Gas, Dios. Mira que nabos este ano. É para estes sementeiros, mira. Hai 4 aquí e unha berza. Alá, Johnny, a sachar.